Radio Burela, 107.7 FM. A esta hora comeza Grandes Voces do Noso Mundo, un programa de Marco Pereira coa colaboración de Silvera Vicente de Oliveira e Edilson Sánchez. Cantos na maré, sons da nosa fala. Cantos na maré, son cantos e máis nada. Moi boa tarde, amigas e amigos. Benvidas e benvidos a esta ponte musical entre os países de raíz galega. Agora mesmo comeza o programa da música da nosa terra, a de Portugal, a brasileira ou a de calquera dos países africanos a onde chegou o noso idioma. Pasen connosco esta hora de música e palabra. De 7 a 8 os venres, en Radio Burela, chegan as entrevistas, chega a música, chegan as grandes voces do noso mundo. Música e palabra no programa de diálogo musical entre as nosas grandes voces. Comezamos a 56ª emisión. O Atlántico a bañar, os sols da nosa fala. Reciba un cordial saúdo de canlles fala ao micro Marco Pereira Oliveira, no control técnico e tamén hoxe axudándome na locución, xa que os meus compañeros hoxe non poden estar, Matías Nicieza. Comezamos. Estás escoitando Radio Piratona 106.1, emitindo dende Algalab. Ben, amigos, pois comezamos o programa de hoxe cunha descuberta para o programa. A descuberta de Marco Pereira, que nos recomenda este ritmo lindo. Vai soar por primeira vez no Grandes Voces a Cuca Roseta. Adiante co Amor Ladrón. Ele chega de sorriso gingão e no guião traz a vergonha no bolso. Se a coragem fosse uma condição, ele era o chefe da patrulha ladrão. Ela não sonha, não quer sequer sonhar. Ele tem um segredo para contar. Ela hesita sempre a desconfiar. Ele acreditas, tu vai dar que falar. O que será que ele tanto me quer? E se quiser, mas não quer, de onde vai, quem é? Se é cigano, só se for adorado. Esse que tem encantado, será que eu não é? Eu vim para roubar o teu coração, mas quem roubou o meu foi a paixão. Dizem que ladrão que rouba ladrão tem direito a 100 anos de perdão. Se o teu bom Deus me vai perdoar, diz-lhe que 100 anos hei de te amar. E quem sabe um dia acreditar que foi ele quem nos fez encontrar. O que será que ele tanto me quer? Se quiser, mas não quer, de onde veio, quem é? Se é cigano, só se for adorado. Esse que tem encantado, será que eu não é? Mas não quer, de onde veio, quem é? Se é cigano, só se for adorado. Esse que tem encantado, será que eu não é? Se é cigano, só se for adorado. Esse que tem encantado, será que eu não é?
Amor Ladrón era o título da peza que nos interpretaba Cuca Roseta. E continuamos en Portugal, desta vez para recoller outra magnífica voz. A voz da grande Raquel Tavares, Meu amor de longe. No Largo da Graça já nasceu o dia. Ouço um passarinho, vou roubar-lhe a melodia. Meu amor de longe ligou, abençoada alegria. Junto ao miradouro, pombos e estrangeiros vão a cirandar como fazem dia inteiro. Meu amor de longe já vem, pôs carta no correio. Barcos e gaivotas do Tejo, vejam o que eu vejo, é o sol que vai brilhar. Meu amor de longe está prestes a chegar. Talhado para mim, mal o conheci, eu achei desse modo. Logo pude perceber o fado que ia ter, por ver nele o fado todo. Chega de tragédias e desgraças, tudo a tempo passa, não há nada a perder. Meu amor de longe voltou só para me ver. Fiz um rol de planos para recebê-lo. Fui pintar as unhas, pôr tranças no cabelo. Meu amor de longe há de vir beijar-me no castelo. Eu a procurá-lo, ele a vir afoito. Carro dos prazeres, número 28. Meu amor de longe saltou, iluminou a noite. Vamos celebrar ao bairro alto, madrugada baile no cais do Sodré. Meu amor de longe sabe bem como é que é. Talhado para mim, mal o conheci, eu achei desse modo. Logo pude perceber o fado que ia ter, por ver nele o fado todo. Chega de tragédias e desgraças, tudo a tempo passa, não há nada a perder. Meu amor de longe voltou só para me ver. Chega de tragédias e desgraças, tudo a tempo passa, não há nada a perder. Meu amor de longe voltou só para me ver. Só para me ver, só para me ver, só para me ver. Era a voz da Raquel Tavares, cantora lisboeta. Continuamos viaxe, deixamos a Portugal e imos a nosa Galiza. Pasamos a terra galega da man de Alonso Caxade e a súa banda. E isto é o amor. Adiante. Da tua mão direita à minha mão esquerda tendemos um tendal de roupa de todas as cores entre nós, e isto é o amor. Erguemos os braços e coa roupa o vento vamos camiñar
secar a roupa o sol. E isto é o amor. Entre fábricas baleiras, dentes de león e prados con bubelas, asubíamos esta canción. E isto é o amor. E no tenda levamos calcetins, camisolas e cuecas violetas, e o teu sostén e a miña camisa negra. Isto é o amor. E a xente olla pra nós e pensa que é un soño, e pensa isto é amor, e isto é o amor. E isto é o amor, un poema de Xechu Sende interpretado por Alonso Caxade. E de Alonso Caxade pasamos a outra voz da vanguarda. A vanguarda de Voodoo, coa voz de Belén Taxes, Moreniña.
Radio Burela, 107.7 FM. Estamos listos, Marco? Estamos listos, Matías. Por favor, ponnos a música de Yara da Silva, porque chega o momento da conversa cos estrelas. Chega o deixe falar. Deixa falarem de nós, deixa falarem, deixa falarem de nós, deixa falarem. Belén Taxes, boa tarde. Moi boa tarde. Moitísimas gracias por atender a chamada das grandes voces do noso mundo. Eu encantada de atender o que faga falta. Pois, de verdade, moitísimas grazas. Ben, de Buenos Aires a Coruña, pasando por Camariñas. Como foron eses saltos? Bueno, pois meu pai, en realidad ven todo desde meus abuelos, que son emigrantes, e pois tiveron a miña nai alá en Argentina, e miña nai nun desos veráns que veu conocer a familia, pois namoróse de meu pai, e tamén foron para Argentina, así que tamén nacimos meu irmán e eu alá, e despois de pequenos volvimos outra vez ao outro lado do charco, non? A Camariñas, e medramos na aldea, e despois de un pouco máis maiores vimos a vivir a Coruña, así que, bueno... Ben, sabemos que fixeche estudos clásicos de conservatorio. Contanos, onde fixeche eses estudos? Bueno, empecé desde a música tradicional, non? Empezaba a tocar a gaita e meu profesor de gaita, que era flautista e que naquel momento pois estaba se licenciando no conservatorio, pois propúxonos a meu irmán e a min pois estudar algo o instrumento desde outra perspectiva, ¿no? Desde a perspectiva máis clásica. E entonces meu irmán empezou en percusión e eu empecé en violonchelo, porque como era un pouco maior, non puiden encontrar, conseguir plaza para o instrumento que a min me gustaba, non? Porque a idade conta moitísimo nos conservatorios, entonces hai un proceso de selección, un rollo patatero, e empecé ali, pois, estiven 5 ou 6 anos estudando así formación clásica. Ben, que papel tiveron na túa formación os pasos por Sisters in the House e Voodoo? Pois, eso, vin do conservatorio do que non quedei así moi satisfeita porque dime conta de que eu non era pois unha simple intérprete ni virtuosa do instrumento, entonces pois busquei outras saídas musicales, non? Entonces empecé a cantar e dime conta de que a voz tamén era un instrumento moi importante para min e empecé a cantar nun coro, non? Que é o mellor que podes facer se tes ganas de compartir música, e Sisters in the House é un coro feminino que dirixe Carmen Rey, unha profesora de canto das máis importantes de Galiza, e empecé cantando aí no coro, e despois as inquietudes de compoñer e facer música, pois fixeronme facer e crear Voodoo, que é o grupo onde eu pois descargo un pouco máis as emocións, o que me pasa pola cabeza e onde compoño os meus temas. Ben, e cando surxiu a posibilidade de colaborar en Luar na Lubre? Pois a verdade é que hai moi pouquiño, foi pois despois do Nadal que me chamaron como para facer unha proba e foi toda unha sorpresa, non? Porque eu sí que colaborara co guitarrista, con Pedro Valero, pois a un par de anos atrás, e el lideraba un proxecto de versións de Jimi Hendrix e eu cantei con el nun par de ocasións e chamoume, e para mí foi unha sorpresa tremenda e concretamos unha proba despois pois a principios de xaneiro e fun facer a proba, estaba moi nerviosa e foi ali cando me dixeron si quería formar parte do proxecto. E canto tempo tiveste esa adaptación?
Bueno, pues a verdad que foi moi unha adaptación que tuvo que ser moi rápida, non? Empezamos, pois eso, o 28 de xaneiro foi como o último concerto de Paula Rey, a cantante que estaba antes ca min, e eu xa ese día colaborei nun par de temas, e de aí ao seguinte concerto que tiñan eles había 2 semanas. Así que en 2 semanas comínme todo o repertorio e fixemos 2 concertos seguidos en Almería, non se me vai olvidar jamás, Almería. E como foi esa experiencia neses concertos con eles? Bueno, pois ao principio a verdade é que non me enteraba de nada, porque eu solamente estaba concentrada en facelo ben, ¿no? En dalo todo e en intentar compaxinar e empastar o máximo posible, así que con eles, pobriños, pois casi non interactuei polos nervios e pola presión. Despois, cando xa fun collendo un pouco máis de bagaxe e de experiencia, de sentirme ben no escenario, pois xa no terceiro ou cuarto concerto, pois eu creo que empezamos realmente a estar a gusto todos e a acomodarnos, non? Os uns aos outros. Ben, cales, aparte do concerto en Almería do cal nos falaches, cales foron así aparte dese outros primeiros concertos que tivestes? Que tiveche con Luarna Lubre, vamos. Sí, ese fin de semana foron 2 seguidos, non? Almería e nunha población cerca de Granada que se chamaba Tarfe. Foi un fin de semana que foi para min clave, non? Crucial. E despois sí que se foron intercalando concertos dobles, así, destos de fin de semana, e logo incluso pues fomos a México, onde fixemos un par de concertos tamén, e a verdade é que eles pues teñen unha xenda apretadísima e tocan moitísimo, non? Fora de Galiza e bueno, vamos pasando por moitos sitios da xeografía da península, xa fomos tamén a Porto e bueno, ahora temos un horizonte pois cheo de datas pois bastante lonxe, en Huelva, volvemos a Almería outra vez, Barcelona 2 veces, e incluso vamos a ir a Lorient, ¿no? Que é unha dos meus soños de cando eu era unha neniña gaiteira, pois de ter ido a Lorient algunha vez, vou ir con Luarna Lubre, así que vai ser fantástico. Pois moita sorte. Gracias. Ben, agora que o camiño está comezado, como valoras estes meses, perdón? Bueno, pois a verdade é que intento ilo asimilando, non? Tes que traballar moito e tes que adaptar rápido, entonces para un mesmo, para a min mesma foi un reto, entonces a satisfacción de saber que este esforzo está dando resultados, que a xente en Luarna Lubre está contenta conmigo, que a xente que ven os concertos tamén lles gusto, non? Pois para min é unha satisfacción, xa non só por min mesma, por ter conseguido esa adaptación rápida, sino porque estou vendo os froitos, non? E incluso agora estamos facendo temas, eu había moitos anos que deixara a gaita e agora estamos preparando temas cas 2 gaitas, con Vieito e conmigo, e vamos, é unha alegría fantástica ter a oportunidade xa non só de cantar Luarna Lubre, senón de tocar a gaita. Ben, para ti que é máis complexo? Interpretar temas novos ou reinterpretar temas que o público xa coñece nas voces das artistas que pasaron anteriormente polo grupo? Bueno, sin duda, reinterpretar os temas, porque eu misma teño moi ligados algúns temas a esas voces, non? A Rosa Cedrón, que foi a persoa, a cantante que eu máis escoitei, porque me coincidiu a min de cando era nova, pois de escoitar aquelos discazos de Luarna Lubre, pois é moi difícil darlles o teu selo persoal, porque hai como moi pouquiño espacio, non? Para cambialos ou para
pintalos de outra forma. Entonces é moi difícil sair ás veces da forma de cantar de Rosa que subconscientemente pues tamén imitas, non? Porque a música xa recorda. Entonces, claro, reinterpretar é o máis difícil de todo, sen dúbida. Cales son as túas perspectivas particulares? Dedicarte plenamente a Luar na Lubre ou combinar con algún traballo en solitario? Bueno, pois de momento a verdade é que Luar na Lubre ocupa un espazo moi grande, pois eso, polo que comentábamos antes, polo esforzo, polo ritmo, no? que impoñen eles ca xira. Entonces é un esforzo importante e moito tempo lle dedico, pero como eu teño esa parte como moi creativa de min mesma que busca facer algo un pouco máis alá, sempre que podo, pois intento alimentar tamén o meu proxecto persoal que é Vudú, no? Entonces Vudú pois medra máis a modiño e de outra maneira, pero tamén intento que non quede en seco. Entonces intento, pois eso, no que Luar na Lubre deixa, pois claro que tamén intento facer outras cousiñas, no? Colaboración xa non só en Vudú, sino con outras persoas que me piden algunha cousa especial, pois tamén intento achegar. Ben, a todas as persoas que pasan polo noso programa sempre lles pedimos que nos fagan media dúcia de recomendacións de grandes voces do noso mundo da música cantada. E Belén, dinos as túas. Bueno, moi difícil, extremadamente difícil facer unha selección. Así, a min, estou moi a favor de darlle potencia a música do país, non? A música en galego particularmente. Hai voces como, por exemplo, a de Guadi, non? Que tan recoñecida, tan carismática que ten que estar na lista prácticamente, igual que Uxía Pedreira, que é unha das voces con máis expresividade que eu escoitei nunca. E despois, pois, na banda masculina, a min gustame moito a música con moita presencia, con moita forza, non? E está Brais Morán que fai pois un rock moi diferente pola forza que pon el nas súas cancións. E despois, pois, bueno, tamén Xoán Curiel tamén me parece un cantautor que fai unhas cancións cunha sensibilidade fermosa e coidada. Entonces, bueno, deso, da parte do país, eu creo que son uns bons exemplos, non, de distintos estilos. E despois hai un cantautor que sí que tamén é galego, pero fai música en castelán, que se chama Pablo Seijas e que tamén escoito moito últimamente. E por último, unha banda que para min acabo de vela en directo hai cosa dunha semana e que me fascina, que son os da Baixo, e que fan tamén unha música con moitísima sensibilidade, cun directo precioso, cunha voz maravillosa que ten Xacobe Varela e teñen un disco que é a dos Paxaros que bueno, que recomendo co corazón, vamos. Algunha recomendación así de algún cantante portugués, brasileiro, caboverdiano? Bueno, eu son coñezo pouco, a verdade. Line Frachao foi unha das novidades para min hai uns anos que me gusta moitísimo. E eu son moi de clásicos, non? A min gustame moito o rock dos 70 e son moi clásicas, son clasiquísima. Entonces, dos brasileiros, eu son moi de Joao Gilberto e incluso, vamos, de Gilberto Gil son moito máis que de Caetano, incluso. Entonces, para min hai discos deles que os teño na alma, non? Entonces, non podo máis que recomendar sempre volver ás raíces e sempre volver aos clásicos. Moi ben, Belén, pois moitísimas grazas por esta xentileza.
No, gracias a vos polo esforzo que poñedes e polo cariño con que facedes o vosso programa. Pois moitísimas grazas. Gracias. Ben, deixámoste coa túa música. Estamos escoitando Grandes Voces do Noso Mundo en Radio Burela. Continuamos co desenvolvemento do noso programa dedicado ás grandes voces do noso mundo. Despois de termos escoitado en directo as palabras de Belén Taxes, Marco Pereira, hoxe que estamos facendo ti e máis o programa aquí man a man, soiños, vasme permitir que escolle un tema para poñer? Pois todo teu, adiante. Pois vou escoller un tema para dedicar sen dedicar. Un tema da banda de Poi, que é o proxecto musical de Toñito de Poi, a parte e fora dos Heredeiros da Cruz. O tema chamase Welcome to Spain. Non quero dicir a quen lle dedico, Marco, creo que ti podes imaginalo porque me coñeces moi ben, pero para o resto da nosa audiencia ímolo deixar no aire, pareceche? Perfecto, adiante entón. Galiza
séculos pasaran tras a miña morte, fantasma de Poi sobre boas casas, espías políticos, estudo que se pasa. Que grande sorpresa, a terra mudara, o galego era unha lingua extraña. Os músicos tocaban música feliz, gaitas escocesas e os hits de Madrid. Bienvenido a Galicia, welcome to Spain, comunidad autónoma, made in USA. Bienvenido a Galicia, welcome to Spain, comunidad autónoma, made in USA. Viaxei a costa da morte, e por cada preta deixaba a súa sorte. Non había ríos, non quedaban fontes, só mini centrais, desertos e pontes. Parece a Galiza, a terra australiana, un local tal, seca italiana, na televisión daban vos programas, reality shows, feitos para as vacas. Bienvenido a Galicia, welcome to Spain, comunidad autónoma, made in USA. Bienvenido a Galicia, welcome to Spain, comunidad autónoma, made in USA. Fui a Portugal, à beira do norte, à terra de Henrique, Gama e Camões. Viajei o Douro, ao Minho e Viana, Póvoa do Varzim, Porto Lessa e Braga. Foi muito esquisito, situação estranha, aquele Portugal parece uma Espanha. Bancos e comércio, lojas, moda, fábricas, e nas discotecas Spanish pimbalhada. Bem-vindo ao condado, luxo português, o grande eixo atlântico. Welcome to Spain. Bem-vindo ao condado, luxo português, o grande eixo atlântico, made in USA. Bienvenido a Galicia, welcome to Spain, comunidad autónoma, made in USA. Bienvenido a Galicia, welcome to Spain, comunidad autónoma, made in USA. Pero tío, fala gallego de maravilla. Não estou a perceber, desculpe. Estás louco, que é, pá?
facer radio, vas ter que subir a coa. A radio máis diversa que vas poder atopar. Aquilo que ti queiras pola radio poderás contar. En cuac, en cuac, en cuac, en cuac, en cuac. A marcha da radio non ten rival. Se queres facer radio, vas ter que subir a coa. 103.4. Para toda a audiencia que nos escoita a través das emisoras amigas Quack FM, Radio Piratona e Radio Filispín, dedicamos a música da Ana Moura, que desta vez colabora cos Agir. Manto de Agua. Radio Filispín. Soaba o Manto de Agua, unha peza que dedicamos a toda a nosa audiencia.
Ben, pois agora mudamos ao estilo do país. É o momento dunha voz brasileira moi querida para nós aquí no Grandes Voces do Noso Mundo. A voz do Barro, a quen tivemos hai só unhas semanas. Vai é o título da peza. Sobrou pra trás. Vai. 2 vidas a mais te fizeram capaz de ferir tua visão. Vai. Quando a gente não vem, leva sempre um porém dentro do teu coração. Vai. Muitas vidas atrás, outra gente não tem, não se perde nesse chão que se desfaz. A gente vai atrás e te diz mais, e tudo se refaz. Vai quando a gente não trai o que a gente quer bem, deixa o que sobrou pra trás. Vai. 2 vidas a mais te fizeram capaz de ferir tua visão. Vai. Quando a gente não vem, leva sempre um porém dentro do teu coração. Vai. Muitas vidas atrás, outra gente não tem, não se perde nesse chão que se desfaz. E a gente vai atrás e te diz mais, e tudo se refaz. Vai quando a gente não vem, leva sempre um porém dentro do teu coração. Vai muitas vidas atrás, outra gente não tem, eu me perco nesse chão que se desfaz. E a gente vai atrás e te diz mais, e tudo se refaz. A música do brasileiro Barro no programa dedicado ás grandes voces do noso mundo. 56ª semana en antena. E estábamos en Brasil e desde ali marchamos a Cabo Verde. Cabo Verde, terra de lonxe. Já tem andado o mundo, mancachando
era a caboverdiana Mayra de Andrade, que nos interpretaba Terra de Lonxe, e con Mayra de Andrade aproximábase o final. E para o final reservamos unha nova ponte musical con Vai de Roda e Uxía, a roupa do mariñeiro. Coa roupa do mariñeiro de Vai da Roda e Uxía marchamos. Moitísimas grazas por termos acompañado nesta hora. Recorden que marcamos cita para a próxima semana. Recorden, o venres ás 7 da tarde. Mais antes de nada, Matías, quero darche as grazas por este dobre esforzo que realizache hoxe, estando aos mandos da nave, ademais, axudándome a locutar o programa de hoxe. Se grada, moitísimas grazas. Faltaría máis, Marco, grazas a ti, grazas a nosa audiencia e grazas a todas estas grandes voces do noso mundo que pasan polo noso programa. Beixiños, chao. E a sombrinha vai de embora, marinheiro, que eu não sou teu amor. Vai de embora, marinheiro.
Radio Burela, 107.7 FM.